Te resaca con case 30 é como sentir que o teu cerebro quere dimitir. Suelos fríos, boca seca e incluso visión borrosa. É un debate interno que di: beber onte foi boa idea? Espertas no sofá, coa mesma maquillaxe que o Joker e o móvil vibrando como se che quixese avisar de algo malo? Un audio revelache as distintas formas coas que perdiche a dignidade. As fotos da noite anterior e os stories confirman que é peor do que parecía nun principio. Esta resaca ven con proba gráfica. Buf, dor de cabeza, intentas erguerte e dor de costas, dor de cóbado. O teu corpo quere dimitir. Así que buscas o kit de supervivencia. Unha caixa de zapatos chea de esperanzas e blísteres a medias. Rebuscas e aí está, o ibuprofeno. O teu mellor amigo é o teu salvador. Vas ao baño borrar os restos do crime. Pos a primeira camiseta que atopas e fas unha coleta tan triste que ata o pelo quere volver á cama. Ai, pero que pasa agora? E mañá podemos quedar por... Para vermú. En fin, onte o corpo pedindo festa e hoxe socorro. Os 30 son os novos 80. E vos, canto peligro teñen as vosas resacas? Leo vos nos comentarios.